Pois moitas grazas, profesor, por a conferencia, moi interesante, como sempre. Eu quería preguntarlle, porque no libro nos fala sobre o caso da secesión, no caso de Galicia en concreto. Eu quería preguntarche como sería este proceso, non? Porque mencionas un pouco eso, que primeiro habería que salir España da Unión Europea, logo, teóricamente, poderían independizarse pois tanto Cataluña como País Vasco. A ver, a miña tese que plantexo é a independencia normalmente non ven de procesos de secesión tipo catalán, sino que a independencia te cae nas mans, sin pedila moitas veces, te cae. E estou pensando, por exemplo, Macedonia, hai o ter Estado tal, o Montenegro fixeron un referendo, pero Macedonia te caiu nas mans. Por exemplo, Bielorrusia, te caiu nas mans, a independencia, non contabas con ela, son procesos de descomposición, boa parte dos estados actuales son simplemente se descompón o imperio, que sea así, te cae na man, e cae na man sempre de unidades administrativas previas. O sea, que normalmente para a división de novos estados se usan algún tipo de unidade administrativa previa. Entón, digo, si España hipotéticamente se descomponían en comunidades autónomas, sería normal. Entón, a que serían, habría Asturias, habría Castela, habría Madrid, habría Galicia, etc. Non solo Cataluña e País Vasco, sino que se romperían, e despois se queren volver a unir ou non, esa é outra cuestión. Porque outra cosa que discuto, un tema para a discusión é, unha cosa é a nación, outra cosa é o Estado. Moitas veces se identifica. E pode haber unha nación cultural dividida e fragmentada en varios estados. É máis, afirmo tamén que pode ser discutido, cuanto máis dividida esta nación, máis prospera culturalmente. Me explicaré. Estou pensando na Alemania ou na Italia, na Alemania antes da unificación, que de mediados do século XIX. Estaba dividida entre 40 estados, non sei exactamente cuántos, pero sobre 40 estados pequenos. Goethe, o poeta e escritor, foi ministro de Interior dun deles, de Weimar. Foi ministro de Interior de Weimar. Tiña la horrorosa fuerza de 100 soldados a sus órdenes. Claro, eran moitos estados pequenos, pero aquilo non prosperaba, aquilo non tiña unha cultura espectacular. Pero non só a nivel de literatura, de música, de cosas por estilo, todas aquelas cortes que tiñan aqueles reis e príncipes de Brandenburgo e cosas así, todos tiñan súas orquestras, e se facían así un montón de... O sea, unha verdadera cultural, económica, e despois se unificaron unha medida por culpa de Prusia, bueno, eso xa é debatible, pero se unificaron, vale? Que pasaba con aqueles estados pequenos? A cultura alemana non florecía, quer dizer, Goethe era menos alemán que un alemán de hoxe. Era igual de alemán que un alemán de hoxe, só que non había un estado alemán, simplemente era alemán de cultura, escribía en alemán, publicaba versos en alemán e glorificou a cultura alemana hasta o punto que a día de hoxe se lee. Pero non fai falta ter un estado para cada, digamos, cultura. É dicir, unha nación, por exemplo, Andorra é tan catalana como o sitio que hai al lado. Pero non ten por que estar países cataláns todos xuntos. Simplemente é así. Os países hispanos poden ter en autonomías ou no que sea varias, como foi na Edad Media. E florecer. E máis sempre digo, cando comparo, por exemplo, o Brasil, en Brasil triunfou o principio de unificación. Na América hispana triunfou o principio de fragmentación. Pero creo que a cultura hispana é moito máis vibrante que a brasileira, precisamente porque está fragmentada. Porque non hai un Estado solo, sino que discuten entre eles, sempre hai refugios, porque se un goberno é moi represor, te vas ao lado e tal. Depois que teñen así como pequenos centros culturales, unha cosa que non me chamou a atención, cando leín a Schumacher, dice, que sería de Copenhague se chegara a unificarse, porque Alemania, en Dinamarca querían metela tamén en Alemania. Que sería de Copenhague de hoxe? Nada, unha cidade de provincias. Sin ser o foco cultural que pode ser hoxe. Entón, é dicir, por que tiene que estar unida a unha nación políticamente? Iso é unha cosa que pode tener motivos, non quero discutir, e se es ventaja ou non. Entón, o que digo que no caso hipotético, que repito que isto non é un programa político, ni moito menos, no caso hipotético de que houbera unha ruptura e unha implosión da Unión Europea, e se houbera unha implosión de España, perfectamente podría estar dividida en varios reinos. Eso que trato de decir. Vale.
Bueno, por último, que seguro que moita xente quere facer preguntas, quería preguntarlle polo modelo de cidades-estado italianas que o mencionaste na conferencia. Se podería haberse aplicado en España, no? Que creo que dixeras algunha vez que hubo un debate sobre este tema, no? En Castela, sobre copiar ese modelo e por que non se imitou, xa que parecía que podería funcionar mellor que o que temos. Eu leí unha tese doutoral que dirixín esa tese. Falta a información, o autor da tese dixo que non había, que iba aos arquivos e que non atopaba material, non sei por qué, como se estuveran expurgados ou algo así. Pero o que di el, e teño comprobado, a ver, no tempo das comunidades hubo intentos de crear, pensemos que naquel momento estaba en debate, eso explica moi ben o que se chama Spruit, naquel momento, no século XV e XVI, estaba en debate cuál iba a ser a forma política triunfante. E había, por un lado, que defendía un modelo de nación-estado compacto, como que temos agora, e, en cambio, había outros que defendían modelos tipo ciudad-estado, que tamén eran frecuentes na Europa da época. Tanto en Italia como en Alemania había outra figura que eran as ligas, non? A Liga Hanseática, que eran cidades que tiñen acordos entre elas, pero, cuidado, sin continuidade territorial, o sea, non, eran, simplemente tiñen acordos entre elas, vale? Naquel momento estaba en disputa, é o que dice Spruit, ese tipo de modelo. E o que leí é que en Castela tamén hubo ese debate. Por que non imitar o modelo italiano en Castela apoiando as grandes comunidades? Porque se produce unha especie de luita con Carlos V, porque Carlos V trouxe unha banda de bandidos a saquear España. Eso é toca aquela historia do che dice. Hai un señor recentemente difunto, Arturo Miguel Bernal, que é un historiador económico que morreu fai pouco. España, proyecto inacabado, y explicaba, bueno, cómo era que el emperador Carlos V, que tanto estudiamos los libros, cómo viña aquella banda toda de flamencos, dicho, esta es la nuestra, un reino para nosotros solos. E claro, truxeron aquel Adriano Dutré, que o puso de cardenal, se non me equivoco, estou falando de memoria, igual digo muita barbaridade, igual. Pero sei que truxe unha tropa de xente aquí, aquel Gatinar, aquela xente toda así, e lles deu cargos e empezaron a matar. Entón, hubo unha revuelta, por certo, revuelta fiscal. Aquí de Santiago, se non recordo mal, correron a pedradas al emperador del mundo. E mandaron a probar as cortes a Coruña. As casas reais veñen dai ese nome, de cando estuvo o emperador aquí alusado. E como cara cortes en Compostela aquí non lles deixaran facer, tuven que ir a Coruña a facer as cortes. Para comprar el título de emperador. O sea, para eso era el título, porque quería el señor Carlos quería comprar, porque aquello se compraba. Se compraba el título de emperador sobornando a los príncipes electores. Era como se facía. Bueno, pois hubo un debate sobre si importar el modelo de ciudad-estado de Italia a Castilla, pues que eran ciudades castellanas, pero, por ejemplo, la ciudad-estado de Palencia, la ciudad-estado de Valladolid, creadas al modelo italiano. Y creo que ese debate lo hubo. Obviamente perderon los comuneros y perdieron toda esta cosa. Y los que defendían esta cosa, aquel libro de Alonso de Castrillo, que también era así medio, lo citan así a veces como antecesor también de estas teorías del Estado que nos gustan a nosotros, y así, ¿no? Pues creo que tenían algo de este tipo de cosas. Que pasa que dice él que non topou moitas fontes, pues non me atrevo a pronunciarme moi en serio de esto, porque igual estoy diciendo unha barbaridad. Pero creo, non me extrañaría, o sea, no, igual é unha hipótesis errada, igual, repito, que non me meto en temas que non sei, pero non sería descabellado. No sentido que era un modelo bastante extendido en la época y que se veía próspero, que se veía así. Entonces, pero repito, igual que Italia, la cultura italiana floreció mucho con aquellas ciudades, la cultura española no tendría florecido mucho con aquel tipo de cosas. Porque España se une de verdad con los decretos de Nueva Planta. Yo creo que es España unida, porque antes eran reinos distintos. ¿Cuáles son los logros desde entonces? No, es por curiosidad. Debía haberlos.